Bueno, bo día a todos. Hoxe citamos vos para presentar o partido Aquí tamén se fala. Como ben sabedes, ao longo da tempada vimos dedicando partidos a algúns dos nosos patrocinadores. En este caso, queríamos darlle protagonismo á iniciativa Aquí tamén se fala galego. En que consiste? Pois é unha proposta de normalización lingüística no ámbito educativo e que aposta pola visualización do galego en todos os ámbitos da vida, como non pode ser de outra forma, pois tamén no deporte. Para nós foi moi fácil, moi doado, unirnos a esta iniciativa, xa que temos varios xogadores no noso plantel que son galego falantes. Foi a colaboración moi natural. Xa levamos tempo traballando con Aquí tamén se fala, estivemos dándolles visibilidade a través das nosas redes sociais, visitamos dous centros educativos, o IES a Xunqueira e o Atios de Valdoviño, pero queremos aproveitar este alto falante que temos cada xornada no que o equipo xoga na casa, non un día calquera, senón cerca do Día das Letras Galegas, o Día da nosa lingua, que celebramos o 17 de maio, e tamén porque para eles é moi importante, levan todo o ano traballando neste proxecto, e tamén podemos aproveitar para darles esta visibilidade que podan facer un balance de como resultou durante todo o curso educativo. Que vamos facer? Pois vamos invitar a alumnos que estuveron, que pertencen a Xunqueira e o Atios de Valdoviño, que son os dous colexios nos que estuvemos dándolles esta visibilidade. Van ter presenza na televisiva, esta propia rolda de prensa que nos gustaría moito que lles desedes o espacio que a iniciativa se merece. E non vos roubo máis tempo, temos con nós a Pombo e Arcadio, que vos van contar en que consiste este proxecto. Ben, eu quixera agradecer antes de máis ao Racing de Ferrol no seu conxunto, a todo o equipo directivo, pero especialmente a Cristina, a Isma, a María de Comunicación e a Mouriz, porque esta é unha campaña, por situala, que parte dun centro de ensino e unha campaña que nace coa vontade de se converter na maior campaña de inmunización da historia da lingua galega. E para iso faino apoiado na rapazada, na mocidade. Despois Arcadio, meu compañero, vai falar un pouco dos números, pero falamos de miles de rapaces, tamén aquí na comarca de Ferrol, que están indo porta por porta, facendo unhas campañas nas que o que fan é visibilizar que aquí tamén se fala a lingua galega. Nese sentido, nós, como profesores de ensino medio, decidimos artellar todo isto desde o curso pasado, coa intención de que este ano se materializasen as colaboracións, e, pois, polo que supoñen os equipos deportivos para as masas e para a sociedade, tiñamos moi claro que había que intentar facer algo na que os clubes galegos fosen de mans dadas. Entón, mantivemos reunións co Racing de Ferrol, que agora conto, co Deportivo da Coruña, co Celta de Vigo e co Lugo, e abrazaron en conxunto, iso de aquí tamén se fala galego. Non somos, como decía, profesores na Coruña, e aí quero agradecer tanto a María como a Mouriz a disponibilidade absoluta desde o primeiro momento, na que mesmo se ofreceron a que o Racing de Ferrol, representado neles, se achegase pola Coruña, mas tiveron a xenerosidade de nos recibir aquí na Malata e de nos mostrar as instalacións e de manter esta reunión connosco. E aí o compromiso do Racing foi ratificado inmediatamente coa lingua, a través pois tanto deles como da fundación do Racing de Ferrol, e foronse facendo unha serie de campañas, como as que anunciaba Cristina, na que os propios futbolistas e tamén a través do equipo de comunicación do clube foron mostrando estes vídeos que poden ser consultados nas redes ou a prensa recolleu toda esta información. Entón, para nós, neste momento, dentro desas cousas que fixo o Racing de Ferrol, que agora materialice, ratifique o seu compromiso, a naturalidade que ten a lingua galega tamén aquí na comarca de Ferrol e neses 14 centros, 15 centros que hai envolvidos por toda a comarca participando, que decida agora dedicar un partido que poña Aquí tamén se fala, unha iniciativa estudantil, unha iniciativa da mocidade en pé de igualdade con, pois, coas empresas que colaboran, non deixa de ser unha mostra de extrema xenerosidade que dá conta da sensibilidade que hai tamén no clube a respecto da lingua galega. Obrigado. Pois nada, pola miña parte, sinalar tamén que o Racing de Ferrol supón para nós un apoio fundamental para poder, ou foi xa un apoio fundamental para poder, digamos, levar adiante a nosa campaña, a nosa iniciativa en toda esta zona, en toda esta comarca. Por sinalar, nos hai
uns 16 centros educativos da zona de pois, Ferrol, Narón, pero chegamos tamén a Valdoviño, incluso a zona de Cedeira, a zona de Ortegal, Cariño, tamén incluso chegando a Betanzos, por suposto Fene, As Pontes, Pontedeume, son todo vilas que teñen centros educativos que forman parte da iniciativa Aquí Tamén Se Fala e que son lugares nos que os rapaces, toda a xente que vive aí son, digamos, aficionados e areiros naturais dun club como Racing de Ferrol, ese o seu club de referencia. Entón, neste momento, ademais, que está vivindo este club para toda esta zona, pois para nos resulta un apoio fundamental para penetrar tamén con esta iniciativa nesos centros educativos na comarca ao final en todo o espazo de convivencia que teñen esas rapaces, esas familias, porque ao final podemos falar de, se falamos de 16 centros educativos, podemos falar de en torno a 3.000 estudantes que están participando nesta campaña e que levan cartaces que poñen Aquí Tamén Se Fala Galego a negocios pois de Pontedeume, das Pontes, de Fene, de Narón, de Ferrol, de Betanzos, de Cariño, e que poden chegar a, se poñen tres cartaces cada un, que é un pouco a media que temos, poden chegar a 9.000 negocios locais visitados, aos que levan o mensaxe de Aquí Tamén Se Fala Galego. Mensaxe o que se suma ao Racing de Ferrol, o que se sumou con vídeos en redes sociais, que falábamos antes con Isma, con parte da xente que os crea, vídeos que mostran con unha estructura narrativa, con unhas imaxes moi potentes e que mostran os xogadores comprometidos coa campaña. Vídeos nos que se resume as visitas que fixeron a colexios como Atios de Valdoviño e ademais o próximo día neste partido que temos que nos brindan dedicado á nosa iniciativa, no que van a poder estar 100 estudantes de dous centros de Ferrol, como son o Concepción Arenal e o Saturnino Montojo, que van a levar os seus alumnos invitados polo Racing de Ferrol para poder vir o campo e para poder disfrutar dun partido dedicado a Aquí Tamén Se Fala Galego. Nos non podemos máis que agradecer, que estar moi contentos de que a iniciativa se acollese con tanto cariño por parte do club, e xuntarnos con eles nunha colaboración que esperamos se estenda no futuro para continuar facendo de toda esta zona, de toda esta comarca, unha terra na que se apoie o Racing de Ferrol e na que se fale galego. Nada, simplemente para concluir, si permitides, entre as iniciativas que mencionaba Arcadio, antes falou dunha serie de números, falábamos de 3.000 non rapaces por aquí, mas estamos falando de 25.000 en toda Galiza participando, falábamos de 9.000 negocios nestas comarcas, mas falamos de 50.000 en toda Galiza, por iso que decía ao principio da campaña masiva, e as accións non son só de cartelería ou todo isto que estaba este compromiso non que ratifica e que mostra o Racing, senón que nos seguimos traballando e o seguinte paso que temos é a elaboración dun festival se nos permitides comentar, no 7 de xuño, que nesta primeira edición se fai na cidade da Coruña, mas o noso desexo é que o festival continue medrando e se poidan, como ben decía Arcadio, estender as colaboracións co Racing de Ferrol, porque, e cito a Mouriz naquela reunión, o Racing de Ferrol non renuncia a nada sumándose á lingua galega que forma parte, por suposto, tamén deste club e desta cidade. Bos días. Non sei se máis alá da entrega dos cartaces, da iniciativa da rapazada, hai algún tipo de retorno no sentido de medición de que teña repercusión, non? De que realmente se este falando. Non sei se tedes nese aspecto reaccións á propia campaña. Sí, nós temos moita sorte porque hai 200 centros de ensino en todo o país que están participando e neses 200 centros de ensino hai profesorado que tamén nos vai dando mostras e nos vai facendo o seguimento. Mas, por outra parte, hoxe as redes sociais poden ser un bo pulso para saber o impacto que ten todo isto. Hai que ter en conta que a iniciativa preséntase a fin de ano, as reunións co Racing foron o 26 de decembro, que dá tamén un pouco conto, non, das estruturas de club a que nivel están traballando, mas nos comezamos a lanzar vídeos como de Viggo Mortensen, Jane Rose ou dos equipos a partir de xaneiro. Entón, nos temos vídeos e que chegaron a impacto millonario. É dicir, refírome que a mensaxe do galego se convertiu, por exemplo, antes citado o vídeo de Viggo Mortensen,
porque son esas accións paralelas que chegaron moi fora das fronteiras da Galiza, pero moi fora das fronteiras do Estado español, até prensa internacional, por exemplo, que recolliu. O feito de que hoxe se materialice na elaboración dun festival profesional de música, non dun concerto de fin de curso, vai indicando mostras deste apoio social. O feito de que Racing, Celta, Deportivo e Lugo, de mans dadas e sin ningún tipo de localismos, queiran contribuir a participar disto, que se ratifique como agora neste partido ou no contacto a través da masa social, vai sendo un indicativo de que o traballo que está facendo esa mocidade é, sen dúbida, efectivo. É máis alá do fútbol profesional ou do deporte profesional ou outro fútbol, non? Tamén supoño que se está sumando, vai se sumar, está previsto que tamén se poida incorporar, aquí tamén se fala galego. Sí, ademais da incorporación dos, digamos, esos 4 clubs profesionais do fútbol, tamén temos o apoio de outros clubs, por exemplo, fora do fútbol, como por exemplo o baloncesto, o Obradoiro e o Breogán, sumaronse a campaña, tamén o balonmán Cangas, tamén o voleibol MB, tamén o fútbol sala Burela, e nos tamén abrimos a campaña, digamos, a que calquera club deportivo máis ou menos profesional, digamos, poida facer súa campaña, porque isto é un pouco tamén a vocación que ten aquí tamén se fala, nos xeramos un lema, unha idea, uns materiais gráficos tamén que están á disposición de todo o mundo para poder utilizalos. Entón, recibimos en moitas ocasións tamén apoios de clubs máis pequenos, de clubs amateurs, de clubs de barrio, que se suman á campaña simplemente pois cos seus xogadores, facéndose unha fotografía co cartaz e así. Pero sí que é certo que ademais dos 4 equipos de fútbol mencionados que se sumaron á campaña de unha maneira máis activa, facendo vídeos e demais, sí que temos apoio de outros clubs que tamén fixeron vídeos, como o caso do Balonmán, como o caso do Obradoiro, que dedicaron tamén a algún partido, a campaña. E tamén quería engadir sobre a pregunta de antes, deste retorno do que se fala, non, en relación ás campañas de dinamización da lingua, os datos que dá Alberto son datos que están aí, que todo o mundo pode ver, pero ademais, digamos, na nosa experiencia como profesores, como docentes no día a día do centro, nós temos alumnado, nós somos nun centro que temos un centro un pouco diferente, non, en Galicia, porque temos máis dun 35% de alumnado que ven de fora do Estado. Nós temos moito alumnado exento de galego, porque teñen 2 anos de exención en galego, temos alumnado exento de galego que participa no equipo de dinamización da lingua galega. Temos rapazas que chegaron o ano pasado a Coruña, a Galicia, que fan entrevistas en galego a artistas como Sese, eso está colgado en redes sociais. E temos rapazas como Carmen Boquete, por exemplo, que isto está acreditado tamén nunha entrevista na cadena SER, por exemplo, que conta como ela, gracias a esta campaña, convenceu o seu pai para que falen galego con ela. Ou Emico, que outro día contaba nunha entrevista que sairá o próximo fin de semana na Voz de Galicia, que contaba como participar nesta campaña está animando a que na súa casa, ela, ca súa nai, que é orixinaria de Xapón, falen galego. Entón, ademais dos datos grandes que se poden ver en nas redes sociais, tamén temos esa percepción. Isto contanolo tamén moitos dos profesores que están en outros centros educativos. Obviamente, isto é unha convicción que nos temos, un traballo que facemos, e que o que estamos intentando con isto é sumar a esa convicción, a ese traballo, a canta máis xente mellor.